Mañá imos asistir no Concello da Coruña a un pleno no que se vai poñer en evidencia a demagoxia fiscal do Partido Popular. O Partido Popular defende neste pleno que haxa unha exención do 100% nun conxunto de taxas municipais ao longo de todo o ano 2021 para o pequeno comercio e a hostelería, pero resulta que a hostelaría estivo pechada porque así o decretou a Xunta de Galiza, a administración que ten as competencias en materia fiscal e todo o que propón o Partido Popular no Concello da Coruña non o aplica a Xunta de Galiza nas súas áreas de competencia. Por lo tanto, insisto, demagoxia fiscal. Frente a esta actitude demagóxica do Partido Popular, o BNG vai propoñer un paquete moi ambicioso de medidas. En primeiro lugar, propoñemos exencións e rebaixas fiscais aos establecementos que se viron afectados polas restriccións, propoñemos que se executen o 100% das axudas contempladas no Presco porque o grau de execución a día de hoxe é escandalosamente baixo, propoñemos que se inicie de inmediato a elaboración dun novo Presco dirixido a dinamizar a hostelería e o comercio local con vixencia ao longo de todo o ano 2021 e propoñamos que se constitúa unha mesa de diálogo co comercio e co hostelería local para recoller as súas propostas, as súas demandas e que estas sexan contempladas nese novo Presco.